Luís Alamancos únese ao goberno de Noia e será responsable das áreas de seguridade cidadá e vial e de policía local. Esta incorporación fai que o Executivo estea formado por 7 concelleiros. Hai pouco máis dun mes que prosperou a moción de censura en Noia e o goberno formado por PP e Noia deu un paso á unión de PSOE e En Marea, co apoio de BNG e do concelleiro non adscrito, Luís Alamancos. Nun primeiro momento, o equipo de goberno estaba só formado por socialistas e En Marea. Sen embargo, o alcalde Francisco Pérez anunciou unha recente incorporación, a de Luís Alamancos liderando as áreas de policía local e seguridade cidadá e vial. Hubo unha última incorporación que era algo que nunca desbotáramos esa posibilidade, era unha posibilidade que estaba presente e facendo lectura do análise do informe de secretaría que se fixo no seu momento, podía entrar no goberno, sempre que se cumpriron unha serie de condicións que era que non mellorara a situación económica nin política, que non se vise incrementada da situación anterior, non pode percibir ningún tipo de salario de dedicación e non podía ter ningunha área ou delegación que non tuvera anteriormente. Todo isto se cumple porque non ten ninguna dedicación e incluso ten menos áreas das que lle estaban asignada anteriormente. O propio Alamancos foi madurando a decisión e finalmente súmase ao Executivo noies. Chegamos a un acordo e, bueno, para nós tamén unha incorporación, creemos que o seu ámbito profesional de traballo pode facer unha aportación importante nesas áreas e se decideu esta semana. Agora o goberno da Vila de Noia está formado por 7 persoas, mentres que na corporación municipal hai 17 concelleiros. E o actual executivo está a avanzar en cuestións cara ao próximo 2026. Já estamos traballando nos orzamentos do ano que ven. Estamos traballando nos orzamentos do ano que ven, esperemos que sean uns orzamentos que reflexen a realidade do Concello, a realidade económica, que teñan uns criterios de xestión administrativa que creo que nos estaban levando a cabo hasta este momento e que estabilice económicamente o Concello e que nos permita empezar a principalmente, en primeiro lugar, consolidar os servicios básicos da poboación e logo traballar noutros proxectos un pouquiño máis importantes, son máis serios, pero o principal para nós neste momento é estabilizar a xestión administrativa e económica do Concello e asegurar os servicios básicos da poboación. Agarda que se avance tamén en proxectos autonómicos como a conversión en autovía do corredor Brión-Noia ou no novo centro de saúde. Pérez apunta que recentemente mantivo unha reunión para ampliar o polígono industrial noies. De xerar chan industrial, aquí en casi 30 anos non fomos capaces de xerar un só metro de chan industrial e, bueno, estamos dando pasos, pero iremos anunciando e profundizando en tanto en canto se vayan formalizando accións definitivas. Preferimos ser prudentes na publicación e esperar a que se consoliden determinados feitos para poder anuncialos. Proxecto que define de prioritario para o municipio para atraer a máis empresas e xerar traballo na Vila de Noia.